Bueno, pois a plataforma galega Salva o Tren está reivindicando un servicio de cercanías ou de proximidade para Galicia, porque nos están a vender a modernidade ca chegada do AVE. É certo que no ano 2012, desde Galicia, podremos ir a Madrid desde Abacolla, desde Alvedro ou desde Peinador, ou ben a través do AVE directamente desde Santiago de Compostela, desde A Coruña ou desde Ourense. Pero certo é que para a mobilidade interna dos galegos estános a quitar o tren do pobo, o tren regional, lo que nunca se invirteu un céntimo e que agora están quitando paulatinamente. E cando chegue o AVE non habrá outra cousa máis que AVE. Non podremos ir a Madrid desde moitos sitios, pero non podremos ir de Ourense a Carballiño, de Arcade a Vigo ou de Catoira a Santiago. Ou sea, non hai en que moverse. Bueno, nosotros nos hemos creado al ver lo que era la verdadera propuesta de fomento de un AVE absolutamente mentiroso, y digo absolutamente mentiroso porque realmente lo que propone en este caso de este trazado Coruña-Betanzos no es ni mucho menos un tren de alta velocidad, sino que es una excusa para levantar la vía existente, que es una vía que atraviesa cantidad de centros de población y que la asociación entiende que deberían ser utilizados para hacer un tren de cercanías cuando el acceso a Coruña es imposible. Y lo que pretende Fomento es levantar la vía y crear otra vía que va a ir un tren que va a ir prácticamente a la misma velocidad que podría ir por este, porque por la orografía y por las condiciones geográficas es imposible montar un tren de alta velocidad. Además, no nos engañemos, un tren de alta velocidad Coruña-Betanzos, por favor, o Coruña-Ferrol. Eso es un absurdo. Entonces, lo que reivindicamos es mejoren la vía existente, hagan una conexión coherente, dennos un servicio de tren de cercanías y no nos engañen diciendo que van a montar un tren de alta velocidad cuando sabemos de sobras que no va a ser un tren de alta velocidad. Galicia é a comunidade autónoma que ten máis povos abandonados, estánse a vender aldeas enteiras por internet e se está exterminando o vivir nos povos, o mundo rural, porque se lle priva a xente de locomoción, de transporte público para as necesidades máis básicas, para moverse no día a día. Solo se pensa en facer autovías, autoestradas, en cemento, en arrasar valles, reventar montañas, en expropiar, en facer cada día máis autovías, meter a máis xente na carretera e meter máis coches. Si iso é un modelo de sostibilidade, de mobilidade sostible, pois estamos totalmente en contra, eso non é certo. E aparte nos están vendendo seguido fume, mentiras. A plataforma Salva o Tren temos un montón de multas, de contenciosos, de xuicios por salir á rúa e decir a verdade. E nós somos xente honrada que vivimos do noso traballo, non vivimos da política, non temos ningunha subvención, encima somos perseguidos por estes señores que se lles votan as urnas e se creen que teñen un cheque en blanco para facer o que lle dé a gana. Pois ahora mesmo está habendo un cumium de ministros de transporte europeos para falar do transporte e da mobilidade. Entonces nos estamos a reivindicar o transporte máis sostible, máis vertebrador do territorio, máis social, que é o tren de proximidade. É o menos contaminante, é o transporte máis seguro. Hai que recordar que cada ano morren alrededor de 3.000 persoas nas estradas españolas, mentres que o tren é un medio de transporte super seguro, e xa digo, moito menos contaminante, moito máis social, porque se ven o AVE vai a costar 3 veces máis aproximadamente que o tren regional que tiñamos hasta agora, pero que agora están desmantelando. E o que non lle están dicindo a xente é a verdade, que no ano 2012 non vai a quedar ningún tren regional cando estreiten as vías, e solamente vai a quedar o AVE, que é un transporte elitista que é destinado ao mismo perfil de usuario que pode coller un avión. O AVE é un sustituto directo do avión. Eu hoxe, pois, casualmente non me identifico nadie, pero estou cansada de que se nos identifiquen todos os sitios en onde estamos e sempre actuamos ao amparo da lei. O único que facemos é exercer a nosa liberdade de expresión, simplemente manifestar aquelas decisións políticas cas que non estamos de acordo. Si, estamos cansados de que se nos persiga.